Os mariscadores noieses volverán ao traballo o 16 de outubro, farano por pouco tempo ante a escaseza de ameixa e berberecho de talla comercial. Esta campaña vai ser mala e máis exigente, malísima, por eso. Hai moitísima cría, moitísima, por metro cuadrado e abaixo hai unhas 5.000 unidades, tanto de berberecho como da ameixa. Hai moitísima, hai capas, pero é pequeniño, non creceu. É como a lentexas, bueno, tamén hai un mexillón nesta ría, sobre todo, está vacío, é pequeno, os que teñen as bateas non os transmiten, non ven fitoplancton para a ría, non ven alimentación suficiente, por iso non creceu este ano. É pequeniña, bueno, estamos tramitando aí axudas. Os cupos serán reducidos neste arranque de campaña con 5 kilos de berberecho e 2 de ameixa para flote e 3 de berberecho e 2 de ameixa para o colectivo da P. Con un cupo reducido, 5 kilos a flote de berberecho, o primeiro e segundo tripulante, o terceiro 3 kilos e 2 kilos por especie de ameixa, tanto xapónica como a babosa como a fina. E as da P teñen 3 kilos de berberecho e 2 kilos tamén de ameixa, de todas as especies. E bueno, vamos ir a traballar, pero as perspectivas son malísimas, por a mortandade o ano pasado. A intención da confraría é non estender demasiado a campaña para evitar danar a cría que si está presente en abundancia na maior parte dos bancos. Pouco tempo vais a traballar porque vamos a ser máis mal que ben, vamos a ser máis mal que ben porque hai moitísima cría, levantala, tirala, levantala, tirala, e máis temos pouco de talla comercial para non andar a nada dentro duns días, é mellor cerrar e coller as axudas. A vindeira fin de semana, o opósito convocará unha asemblea xeral para informar aos socios do estado da tramitación das axudas, coas que os mariscadores pretenden paliar os efectos dunha das peores campañas dos últimos anos.